Bos días, benvidos e benvidas a un novo webinario da Oficina Económica de Galicia, no que hoxe falaremos sobre axudas a clústers. En principio, voulle dar paso á nosa compañeira Mónica Pena, da Oficina Económica, que fará unha presentación brevemente dos servizos gratuítos que tedes as empresas a vosa disposición e continuará Eladio Otero, subdirector de competitividade do IGAPE, coa presentación das axudas aos clústers. Benvidos a todos arrancamos. Benvida Mónica, benvido Eladio. Se queres dar paso, Mónica, perfecto. Sí, buenos días. Muchísimas gracias, Marina. Bueno, buenos días a todos y a todas y muchísimas gracias por acompañarnos un día más en este webinar. Soy Mónica Pena, como ha dicho Marina, técnica de proyectos de la Oficina Económica del IGAPE. Y antes de empezar con la presentación del programa de hoy, que son las ayudas a clústeres, me gustaría robaros solamente 2 minutos para presentaros, o más bien para recordaros muy brevemente, los servicios que tenemos a vuestra disposición a través de la Oficina Económica. Como todos ya sabéis, la oficina se creó con la idea de facilitar la relación entre la administración y las empresas y, por lo tanto, nuestra misión principal es la de informar, acompañar y asesorar a todas las empresas, independientemente de su tamaño, de la manera que se puedan aprovechar al máximo todos los apoyos públicos que puedan estar a disposición de los proyectos, y ahí entran no solamente subvenciones, sino también servicios, financiación, y ya tampoco solo a nivel autonómico, sino también que vemos los posibles apoyos que puedan tener los proyectos a nivel estatal, a nivel europeo e incluso en ámbitos más pequeñitos, como a nivel local o provincial, porque a veces existen apoyos para proyectos del propio concello o de la propia diputación donde se va a instalar ese proyecto, ¿vale? O donde se va a desarrollar. La sede central la tenemos en los servicios centrales del IGAPE, en Santiago de Compostela, ¿vale? Pero también contamos con técnicos de proyectos en la oficina territorial de La Coruña y en la oficina de Vigo, como es mi caso. Y además contamos con un equipo colaborador de más de 90 profesionales que son expertos en sectores como competitividad, innovación, energía e industria, y que ofrecen asesoramientos gratuitos más allá de los apoyos públicos en diferentes ámbitos. Todos estos servicios gratuitos que a través de los expertos estamos ofreciendo, se pueden solicitar ya de forma inmediata. Se accede a nuestra página web, oficinaeconomicagalicia.sunta.gal, y dentro de la pestaña de asesoramiento se puede ir a un desplegable con los diferentes ejes de actuación que tenemos, y dentro de cada uno de estos ejes de actuación, ya sea competitividad, innovación, energía o industria, hay diferentes ámbitos que se pueden solicitar. También podéis mandar un correo electrónico a oficinaeconomicagalicia@asunta.gal o bien llamar al 981 51 51. Y nada más, desde aquí os invito a que os pongáis en contacto con nosotros y nos contéis vuestros proyectos, nos trasladéis vuestras necesidades, y sin más, ya le doy paso a Eladio para que presente el programa de hoy de las ayudas a clústeres. Y nada, y muchísimas gracias. Bueno, bo día, grazas, Mónica. Vou compartir aquí unha pequena presentación de apoio para contar un pouco esta convocatoria de clústeres, vale. Ok, vale, moi ben. Entón, bueno, nada, esta convocatoria de clústeres, bueno, publicouse en xaneiro, abriuse ao prazo de solicitudes o día 7 de febreiro e finaliza o 7 de marzo. Temos un orzamento de 2 millóns de euros. E, bueno, como sabedes, é unha convocatoria que difire bastante do enfoque de convocatorias de anos anteriores de clústeres, porque, bueno, xa pasaron máis de 10 anos dende a primeira axuda a clústeres, e sabedes que por normativa europea, o apoio directo ao funcionamento de clústeres só se pode levar a cabo durante 10 anos. Entón, nesta convocatoria cambiamos un pouco o enfoque respecto a convocatorias anteriores. En lugar de ser axudas ao funcionamento directo de clústeres, orientámolo á realización de proxectos. De maneira que non haxa ningunha empresa que obteña unha vantaxe económica destas axudas, así evitamos, bueno,
ter que acollernos á normativa de axudas de Estado. Bueno, basicamente, os beneficiarios son os clústers, coa definición que todos coñecemos, e o tipo de actuacións que imos financiar ao abeiro desta convocatoria, pois, bueno, son basicamente accións transversais de interese tanto para o clúster como para, en principio, para a sociedade en xeral. Son cuestións como, bueno, accións de divulgación, sensibilización e concienciación, programas de formación, xornadas informativas, etcétera, foros e seminarios, mesas de debate, falamos aquí de estudos, análises e diagnósticos sobre temáticas específicas de interese do clúster, por exemplo, mapeado de capacidades tecnolóxicas, cuestións similares, plataformas, estudos ou sistemas de vigilancia tecnolóxica ou de mercados, bases de datos, de talento, de proveedores, etcétera, mapas sectoriais, accións de fomento e impulso para a colaboración empresarial. Creo que non me deixo nada. Vale, entón, dentro dese abano de actividades que financiamos, os conceptos subvencionables en sí son os custos de persoal, colaboracións externas, uns gastos indirectos que fixamos de maneira automática no 10% dos custos de persoal e os custos de auditoría que vos pedimos para xustificar a axuda. Esta convocatoria esténdese ata setembro do 26, se non me engano, vémolo un pouco máis, sí, 30 de setembro do 26. Na convocatoria está recollida a posibilidade de solicitar ata 2 pagamentos parciais por anualidade, se non me engano. En cada pagamento anualidade, en cada pagamento parcial pedimos vos un informe de auditor que está subvencionado neste apartado de custos de auditoría. Con carácter xeral, a contía da axuda será o 60% dos custos subvencionables e poderá incrementarse ata un 70%, con ata un 5% se o clúster participou en 2 proxectos nacionais e ata outro 5% adicional en 2 proxectos europeos nos 2 últimos anos. Bueno, estes importes son un pouco discrecionais, quedadevos con este 60% dos custos. O importe máximo subvencionable son 400.000 euros e o mínimo que pedimos para facer a solicitude é 25.000. Neste caso, só se pode facer unha solicitude por cada clúster, de maneira que, bueno, todos os proxectos que queirades facer ou todas as actuacións que queirades facer ao abeiro desta convocatoria, pois terían que ir na mesma solicitude. Vale, algunha cuestión máis que quería comentar, vale. Quería comentar un pouco que creo que pode ser de interese os criterios de avaliación. Criterios de avaliación que se recollen na convocatoria. Entón, bueno, imos debullalos un pouquiño e comentar algunha cuestión específica. Temos un primeiro criterio que a convocatoria denomina importancia do sector, que se valora en 20 puntos. Bueno, neste caso, eu creo que a maioría dos clústers que se teñen presentado a convocatorias anteriores poden encaixar porque, bueno, basicamente do que se trata é que o sector sexa ou ben estratégico ou ben emerxente de alto potencial e, bueno, a maioría de clústeres que temos pouco no radar, pois entran nalgúna destas agrupacións. Pois estamos falando estratégicos, agroalimentación, produtos do mar, automoción, téxtil, naval, madeira, renovables, pedra.
emerxentes, pois aeronáutico, industria da saúde, industrias creativas, TIC, bueno, digamos que este criterio abrangue a un espectro moi amplo. Despois hai un segundo criterio que é o número de actuacións propostas que se van realizar, con 2 puntos por cada actuación. Terceiro criterio, custo medio do conxunto de actuacións, outros 20 puntos. Despois, fortaleza da entidade clúster, que se mide por número de empresas asociadas sobre o total de empresas do ámbito da actividade en Galicia. Vale, aquí o que vos pedimos é que para podermos baremar isto adecuadamente, pois que nos indiquedes os vosos socios co CNAE que corresponde e os CNAEs que estades considerando dentro da economía galega, pois a través dunha ferramenta como Savi ou base de datos similar para podernos extraer esa porcentaxe. Por cada 10% de asociados sobre o total da economía neses escenarios, pois é un punto. De maneira que se tedes o 100% das empresas asociadas, pois son 10 puntos. Vale. Despois, tamén baremamos capacidade de mobilización de proxectos. Aquí temos en conta os proxectos promovidos ou nos que participase o clúster no último exercicio, un punto por cada proxecto do clúster individual, 2 por cada proxecto no que participen empresas asociadas, e aí, ademais de citalos na solicitude, pedimos vos que presentedes documentación que acredite a realización deses proxectos, pois unha resolución de concesión ou, bueno, acreditalo documentalmente da maneira que vos pareza máis adecuada. Despois, etiqueta Gold ou inscripción no rexistro de AEIS tamén son 20 puntos adicionais. E despois temos un último criterio de 10 puntos que é contribución da carteira de actuacións á transformación digital, sostibilidade, innovación e expansión de mercados e internacionalización. Vale. Entón, aquí quería abundar un pouco máis nun par de aspectos que eu creo que poden dar lugar a controversia. Entón, vale, por exemplo, que consideramos unha actuación a hora de avaliar o criterio B número de actuacións ou o custo medio de actuacións? En principio, consideramos actuacións cada unha das actividades individuais dentro do proxecto. Pois, por exemplo, unha xornada formativa de digitalización é unha actuación, un foro sectorial sobre sustentabilidade é unha actuación, a partir de aí a dúbida que pode xurdir é, por exemplo, se teño un ciclo de 5 xornadas sobre digitalización, por exemplo, iso é unha actuación ou 5 actuacións. Bueno, iso depende un pouco de como se presenta o proxecto. Se é un ciclo formativo único que ten entidade en si mesmo, sería unha actuación. Se cada xornada é unha acción diferenciada con temáticas distintas, pois digitalización en procesos productivos, automatización e internet das cousas, podería considerarse como cinco actuacións distintas. Todo isto sen perder de vista o sentido común, ou seja, dentro do sentido común. Nos, no exame dos proxectos, se vemos unha clasificación ou unha caracterización que nos parece que se sae do consenso, do sentido común, pois reformularémola. Vale, isto no que se refire a actuacións que vos quería comentar e despois quería comentarvos tamén esta parte de contribución á carteira, no? Como se demostra que unha actuación contribúe á transformación digital, sustentabilidade, etcétera. Vale, aquí o que vos pedimos é que dentro desa actuación para acreditar ou para argumentar que contribúe
a algún destes 4 ámbitos que indicamos aquí, pois, que describades os obxectivos concretos, a metodoloxía empregada, resultados esperados ou indicadores, de maneira que quede claro e evidente que hai unha contribución real a un deses 4 factores. Vale. Ok, comentei esta parte. Criterios de baremación. Temos aquí, vale. Bueno, e xa pechando un pouco o que esta panorámica sobre a axuda, bueno, como vos dicía, o prazo de execución e cobramento o 30 de outubro, con solicitudes de cobramento parcial. E sobre esta parte de execución hai un tema que tamén quería comentar, é o tema de modificacións. Bueno, as modificacións son posibles dentro de que ten en conta que todas as actuacións que presentastes foron tidas en conta para baremar o proxecto. Entón, se nun momento dado tedes, poñamos, 20 actuacións en xustificación caense 5, teríamos que rebaremar o proxecto. Ten en conta que se tiveron as actuacións, número de actuacións propostas á hora de baremación. Entón, nese punto, tede cuidado. E o mesmo, a hora de baremar o tipo de actuación, se facedes unha modificación no tipo de actuación que propoñedes, ten que ter as mesmas características ou similares as que se baremaron en solicitude. É dicir, calquera modificación do proxecto é posible sempre que se manteñan, sempre que esa modificación permita que se manteña a puntuación que se deu inicialmente. Vale. Vale. E despois, bueno, xa para pechar, vale, comentarvos os que vos inscribistes, eu creo que vos pasamos por correo electrónico unha memoria e unha Excel de apoio, vale? A memoria é unha memoria orientativa, un pouco para facilitarvos a elaboración da mesma e tamén para axudarnos a nos e despois a revisar e facer a baremación. A Excel, bueno, simplemente para facilitarvos, para darvos algúns exemplos de como pensamos que se poden cubrir eses cadros e facilitarvos que os poidades cubrir na Excel, copialos e pegalos na memoria, vale? Para que non teñades que inventarvos nada. Bueno, eu creo que pola miña banda, máis ou menos, todo o que vos quería comentar, que o teño cuberto. Sí, unha cuestión adicional, bueno, detectamos algún funcionamento non desexado na plataforma que estamos traballando sobre iso, estamos reportando a informática para que o resolvan. Detectamos que na parte de investimentos sabedes que hai unha primeira parte onde vos pedimos os investimentos desglosados por tipo de investimento e importe, e unha segunda parte onde vos pedimos o mesmo, digamos, pero por actuación, que nos describades as actuacións e o importe de cada actuación. Parece ser que agora mesmo está sumando todo cando só debería sumar a primeira parte. En calquera caso, como vos estamos pedindo esta Excel informativa con eses datos, non habería problema. No peor dos casos, tiraríamos desa Excel. Se xa presentastes a solicitude, tiraríamos desta Excel. Os que ainda non a presentastes, pois esperamos que estea resolto ao longo do día de hoxe e bueno, sexa máis fácil, sobre todo para nós. E agora sí, agora pola miña banda pouco máis.
podemos pasar ao turno de preguntas. Perfecto, Eladio, moitas grazas pola exposición. Temos algunha dúbida no chat. Natalia, lembramoste que podes empregar o chat para facer as consultas, que vemos que tes a man levantada, se non la podes trasladar polo chat, perfecto. Lembrar un pouco o que dicías, Eladio, aos que non lles chegou esa folla de Excel, esa memoria, recibirana nas próximas horas xunto coa grabación da sesión e tamén coa presentación que acaba de compartir Eladio. Bueno, aquí xa imos entrando un pouco en materia, imos facer un pouco o repaso do trasladado. Pablo nos pregunta se vanse considerar como emerxentes aos que constan na convocatoria ou tamén os nomeados no Consello do 17 de febreiro. En principio, o que determinamos nas bases é que imos considerar como beneficiarios ou como potenciais beneficiarios aqueles clústeres que tivesen axudas nas convocatorias anteriores ou os que cumpran os criterios que establecemos aquí. Perfecto. Pregúntanos tamén Sofía Toro se o prazo de execución e cobramento é o 30 de setembro de 2026 ou é de outubro. Sí, vexo que hai aí unha discrepancia nesta transparencia última. O que din as bases é o 30 de setembro, se non me engano. Espera un segundo. Que o vemos aquí en directo. Pero si 30 de setembro, o prazo de execución dos gastos subvencionables non poderá superar o 30 de setembro do 26. Perfecto, quedanos aí, tomamos nota. E tamén nos preguntaba Natalia, que levantaba a man, que na convocatoria faise mención a un máximo de 50.000 euros brutos, pero indica que non se especifica se son salario máis seguridade social ou soamente salario bruto. Vale, aquí comentarvos que nós trasladamos estes días unha solicitude de corrección de erros o DOGA para que se inclúa de maneira explícita a seguridade social, os gastos de seguridade social. Agora mesmo, tal cal está a convocatoria, na miña opinión non se poderían subvencionar os gastos de seguridade social, ou polo menos non aparece de maneira explícita que se subvencionen e non vexo onde agarrarnos. Como vos digo, está solicitada esa corrección de erros, esperamos que se publique nos próximos días. Vale. Tamén nos preguntan, por outra banda, que na memoria faise mención no apartado 5.6 o derradeiro exercicio. E no 5.1 fai mención aos dous últimos exercicios para recopilar datos. Sen embargo, teñen así dúbidas porque na oficina virtual fai mención ao 2023 para o número de proxectos por empresa, o sea, por ese ano. Entón, non teñen claro cales son os exercicios que deben indicar. 5.6, detallar capacidade de movilización nos dous últimos anos, que é o que pon a convocatoria. Sí, mira, a convocatoria di de maneira textual outorgarase un punto por proxecto en que participe, no, perdón, teránse en conta os proxectos promovidos ou nos cales fose participante a entidade clúster no último exercicio, sí. Outorgarase un punto, sí, en capacidade de movilización de proxecto, que é o que sería o punto 5.6 da memoria, sería proxectos desenvolvidos no último exercicio, segundo se especifica nas bases. E no 5.1.2, 5.1, no 5.1, experiencia previa, en experiencia previa fálase de proxectos desenvolvidos nos dous últimos anos. Vale. Pois quedamos aí entón con esa apreciación.
Volvendo outra vez, perdoando, non? Que insisten no tema dos custos subvencionables da Seguridade Social, entenden que polo de agora non son subvencionables entón eses gastos da Seguridade Social. Ata que se publique esta modificación, tal como están agora as bases, non. De todas Vale, maneiras, se estades facendo a solicitude, poñédeos, porque entendemos que se vai publicar. vale. Vale, perfecto. E despois, por outra banda, Rafael San Miguel trasládanos unha dúbida en relación a que está incluído na convocatoria. Entón, pregúntanos se a creación de tecnoloxías baseadas na intelixencia artificial que poidan ser empregadas polos propios asociados do clúster podería ser financiado. Entendemos que é algo que desenvolve o propio clúster, pero para empregar os seus asociados. En principio non, porque iso suporía unha vantaxe económica para empresas. Vale. Vale, despois, Ofrecer un servizo que poida ofrecer o clúster que vaya máis alá do que comentamos ao principio e, sobre todo, que poida aportar vantaxes a empresas, non o poderíamos subvencionar. vale, perfecto. E nada, volve a insistir, Natalia, no tema dos exercicios, porque indica que, claro, que ela ten a dúbida porque na oficina virtual fai mención ao 2023. Entón, ten dúbidas se no último que é o 24 e non é o 23. Entendemos que é un erro mellor Vale, da propia plataforma. revisamos esa. Entendo que cando fala da oficina virtual que se refire ao formulario, Sí, revisamos ese formulario, e se está mal tentamos corrixilo hoxe. De todas maneiras, bueno, despois recapitulamos todas estas ujú, preguntas e pasámosvos un documentillo por escrito para que o teñades. efectivamente. E nada, xa por último, entendo que tamén por tema de prazos de presentación, Sofía nos pregunta se haberá ou hai máis modificacións das indicadas no DOGA que se Non, presentarán non, proximamente non. para que eles teñan o conta. A única modificación que detectamos é este tema da seguridade social e non vai haber máis. Vale, perfecto. Non sei se tedes algunha dúbida máis, aínda estamos a tempo de aproveitar estes minutiños finais. Lembrarlle a todos os participantes o que estábamos a comentar, enviaremos de novo un correo coa ligazón da grabación, coa presentación, ese Excel, ese modelo de documento e tamén vos pasaremos un pouco a recopilación destas dúbidas que estamos a comentar agora tamén para que esteñades todos os asistentes. Vale, temos aquí unha dúbida máis, pregunta Alicia, que eu penso que isto sí que xa o falábamos fai uns intres, que ela pregunta se incorporamos os gastos da Seguridade Social na solicitude, era o que Sí, estábamos falando, que, bueno, aínda non está publicado, pero estará nos sí, próximos días, entón, aqueles que os incluades estes días mentres non se publica no DOGA, non? Eladio, sí, sí. poderán incluílos para Sí, que sí, estean contemplados. sobre todo porque a tempo de quitalos estamos. Vale. É dicir, Eh, é mellor poñer de máis que de menos. Vale, perfecto. Despois, por outra banda, tamén nos pregunta Susana se un programa formativo podería ser subvencionable. Falábamos, de feito, ao inicio, bueno, dun caso así similar. Ela pregunta en concreto se nun programa de formación, así de forma xenérica, é subvencionable. A ver, estamos falando sobre todo de actividades de divulgación, sensibilización e concienciación, non tanto formación en sí. Mm, aí estamos movéndonos nesa delgada liña, como vos dicía, estas axudas podemos sacalas desta maneira porque non supoñen unha vantaxe económica manifesta para ningunha empresa. Se estamos facendo un curso de formación sobre algo concreto que se poida interpretar como unha vantaxe para empresas, aí estamos en problemas.
seguramente se queremos facer algo máis orientado á formación, pois igual podería entrar un pouco mellor na parte de obradoiros, que temos o webinar o venres desta semana. Habería que efectivamente. velo un pouco máis en profundidade. Xa vos digo, aquí o que estamos subvencionando son actividades de carácter máis xenérico, máis horizontal. Pois divulgación, sensibilización, concienciación, formación, xa nos estamos movendo igual en un terreo máis pantanoso. Vale, perfecto, Eladio, moitas grazas. Tamén nos pregunta Alicia, entendo que eles xa fixeron esa presentación do Excel co orzamento, e eles seguiron as instruccións, pero comentan que fixeron un desdobre, que fixeron unha pequena modificación. Preguntan se sirve o Excel que conteña toda a información, pero modificado, ou se ten que ser sí ou sí o modelo tal cual se presenta sen modificar. A ver, o Excel é unha axuda igual que a memoria. Non é obrigatorio que presentedes nin o Excel nin a memoria. Nos se nos lo presentades estamos máis contentos, porque nos resulta máis fácil de revisar. Eh, Se hai unha modificación que é razoable, que se entende ben, non hai problema. Se hai unha modificación máis complicada que non entendemos, pois pediremos vos explicación para poder entendelo. Perfecto, Eladio. Eu penso que polo de agora as dúbidas plantexadas dimoslle resposta a todos, así que pola nosa banda simplemente agradecer a todos os asistentes este tempo, agradecerche a ti, Eladio, que nos dedicases estes minutos para plantexar un pouco esta presentación da axuda con estes novos cambios, non? E un pouco achegar tamén eses modelos de axuda aos participantes. Insistimos, enviaremos ese correo electrónico coa grabación, con eses documentos de apoio, coa presentación que estivemos a comentar agora. Pola nosa banda nada máis, moitas grazas a todos por asistir. Recomendamos que asistades tamén a esa xornada que comentaba Eladio o venres tamén que fai alusión aos obradoiros que vos impacta tamén directamente. E nada máis, seguimos en contacto, calquera dúbida tedes os nosos correos, tedes os nosos teléfonos de contacto habituais e nada, aquí estamos para axudarvos no que poidamos.